a seguinte mesa tamén creo que é moi interesante. De feito, estivo Alberto, moitas gracias, Alberto, facendo un pouco a coordinación, a definición desta mesa, que ten que ver co tratamento da verdade. Creo que tamén é un tema, iba a decir que está de actualidade, que creo que sempre está de actualidade, o tratamento da verdade. Entón, para iso, contamos con Alberto da Fonte, que é doutor en Comunicación Audiovisual e Publicidade, é profesor na Universidade de Vigo, que vai a ser, digamos, un pouco o moderador da mesa. Cada que eres, Alberto. Moi ben, pois moitas grazas. Moitas grazas a todas as persoas que están aquí por quedarse ata esta hora. Nesta mesa redonda en particular, como ben dixeron, tocarnos falar da tecnoloxía ao servizo da verdade. Xa adianto que vai ser inevitable que falemos tamén da tecnoloxía ao servizo da mentira, que é a outra vertente disto. Para falar de tecnoloxía, de verdade, de mentira, contamos con esta xente que me acompaña aquí, expertos en cada un dos seus ámbitos. Egma Torres, profesora titular de Estrategia de Comunicación da Facultade de Comunicación da Universidade de Vigo, é membro do Grupo de Investigación en Comunicación de Servizo Público, SEPCOM, e do Grupo de Innovación Docente Digitais. Forma parte do equipo de investigación interuniversitario que puxo en marcha os proxectos de investigación sobre o papel da muller no sector audiovisual en España e traballa en iniciativas de divulgación sobre xénero e comunicación. Na actualidade decana da Facultade de Comunicación, a miña decana, e presidenta da Asociación Española de Universidades con títulos de Información e Comunicación, a ATIC. Contamos tamén con Pablo Gamallo, é catedrático do Departamento de Lingua e Literatura Españolas, Teoría da Literatura e Lingüística Xeral da Universidade de Santiago de Compostela e investigador do CITIUS. Foi promotor e socio fundador de Cilenis, spin-off da USC sobre tecnoloxías da linguaxe, e principal desenvolvedor de software lingüístico como LinguaKit e Avalingua. Os seus intereses principais centranse no procesamento da linguaxe natural e a extracción de información e actualmente traballa en aplicacións de análise de sentimento e desinformación, e xa nos abundará máis nese aspecto, imagino. E contamos tamén con Manuel Rey, que é graduado en Periodismo pola Universidade Pontificia de Salamanca, máster en Marketing, Consultoría e Comunicación Pública pola Universidade de Santiago de Compostela. Iniciou a súa carreira na Voz de Galicia, formou parte posteriormente do equipo de Ciencia, onde comezou a especializarse en comunicación científica e actualmente exerce como responsable de comunicación do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías e tamén vogal do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. Por lo tanto, como digo, creo que un plantel moi ben seleccionado, moi diverso e moi amplo. E, lamentablemente, o profesor Jorge Vázquez Herrero, que estaba previsto que asistira, non pode estar connosco, e, bueno, desexamos unha pronta recuperación. O obxectivo xeral que nos formulou a organización para esta mesa era abordar o debate sobre a verdade e a veracidade das informacións que recibimos as persoas, algo que, sen dúbida, cobra unha maior dimensión no momento actual. Por iso, antes de darlle paso ás persoas expertas que nos acompañan, correspóndeme, ou fixen eu que me correspondese, contextualizar un pouco a situación actual para deixar que posteriormente eles desenvolvan a implicación da inteligencia artificial en todo este fenómeno. Vou usar principalmente datos do Digital News Report, é un informe de referencia a nivel internacional no ámbito do consumo e difusión dos contidos informativos. Realízase cunha mostra de máis de 97.000 enquisas en 48 países. Isto é só por contextualizar o que vou contar a continuación. En algúns momentos puntuais referireime concretamente ao caso español. A idea é tratar de responder a tres preguntas clave, moi básicas, sobre a través de que medios accedemos ás novas, de quen recibimos as novas e a que chamamos novas hoxe en día, xa que temos que falar de información. Con respecto á primeira pregunta, a través de que medios accedemos ás novas, os medios tradicionais foron perdendo paulatinamente a súa hexemonía, especialmente ao longo da última década, en favor en gran medida das redes sociais e incluso de ferramentas de mensaxería instantánea. Depende un pouco da realidade de cada país, pero en termos xerais isto é así. Se ven no caso español, a televisión aínda se mantén como principal medio de comunicación para informarse, según a enquisa, as redes son xa a segunda fonte de información máis común, usadas polo 46% das persoas enquisadas e, se nos imos os menores de 35 anos, son xa a principal fonte de información. Isto de entrada non é bo, nin é malo, é simplemente unha realidade que está aquí. Aquí compre engadir, iso sí, que gran parte dese consumo de novas realízase de forma incidental. Isto quere dicir que as persoas usuarias
na maior parte dos casos, non acceden a un contido concreto que desexen ver, senón que hai unha recomendación algorítmica que, ben, está baseada no mellor dos casos, nos seus intereses en interaccións anteriores e tamén nos contidos que están en tendencia, e iso lévanos a que falemos da segunda pregunta, de quen recibimos as novas, non? Se eu non as escollo directamente, pois que é o que me chega a min a través deses algoritmos? En redes sociais máis antigas como Facebook ou X, tanto as marcas xornalísticas como os profesionais do xornalismo aínda teñen unha certa hexemonía ou peso dentro do debate das novas, pero en redes máis actuais como TikTok ou como Instagram, digamos que ese peso, esa autoridade dilúese moitísimo máis entre influencers, entre personalidades de redes, pseudomedios, usuarios comuns, de maneira que neste contexto temos a influencers que nun canal de YouTube congregan audiencias maiores que as que ten o mellor un medio de comunicación. E hai moita xente que afirma informarse a través destas vías. Curiosamente, ao mesmo tempo que isto sucede, son os influencers e estas personalidades das redes os que son percibidos polos usuarios como as maiores ameazas de información falsa ou enganosa a nivel mundial, empatados cos políticos nacionais. ¿No? O sea, ao mesmo tempo que son unha das fontes, non digo principais, pero sí coexistindo en termos de igualdade con medios de comunicación, son identificados como unha dos potenciais perigos de difundir desinformación. Entón, di o Digital News Report que hai xente que se informa principalmente a través de influencers en redes sociais? Sí, é o que está dicindo o Digital News Report, e cada vez máis. E iso levanos á terceira pregunta, a que chamamos novas ou que pode entender a xente por novas cando se lle pregunta a través de que vías te informas, como neste report. ¿No? Hai unha distinción tradicional entre hard news e soft news. As hard news son o que a maior parte dos que temos unidade consideramos novas, as importantes, as serias, ¿no? A política, a economía, os conflictos internacionais, etc. Pero sí que é verdade que entre a poboación máis nova, fundamentalmente nos últimos anos, e isto é unha cita prácticamente textual do informe de 2024, os usuarios máis novos teñen unha visión máis ampla disto, e iso inclúe actualización sobre música, deporte, alimentación, saúde, exercicio, moda e viaxes, o cal non está mal, necesariamente, pero sí que é verdade que cando ao mellor alguén di que se informa a través das redes, non está falando de que este enterado de política internacional ou dos grandes conflictos a nivel global. Ben, contestadas estas tres preguntas básicas de posta en situación, aínda me gustaría dicir, xa vou rematando, que hai outras dúas grandes preguntas adicionais que marcan todo isto e que tamén condicionan o valor de todo o que acabo de dicir ata agora, que cantos prefiren non informarse, que é importante, e os que se informan confían nos contidos que reciben. Ben, as respostas que nos dá este informe, o Digital News Report, insisto, é que sobre este primeiro aspecto que poderíamos denominar evasión informativa, que é un fenómeno, non de recente aparición, pero sí de crecemento rápido nos últimos anos, probablemente a partir da guerra de Ucrania se incrementase moitísimo máis. Hai un 40% da media global dese informe que declara evitar as novas a miúdo ou ás veces. ¿No? Escapar delas. Eu mesmo debo dicir que en ocasións tamén o fago, según cal sexa a temática. No caso español, esa cifra é do 37%. E os motivos sinalados no caso español para que isto suceda, para evitar as novas, son, en primeiro lugar, a desconfianza cara aos medios, percibidos como parciais e pouco fiables. Ese é o motivo máis citado, con 35%, empatado con cansanzo pola sobrecarga informativa e, despois, a moi pouquiña distancia, o impacto negativo no estado de ánimo. O sea, séntame mal ver as novas. Hai máis, pero, esta digamos que é a síntese do top 3, ¿no? E así chegamos ao segundo punto e último, que é o da confianza nas novas e a preocupación pola desinformación. Aquí sí que me podería ir a moitísimas outras fontes, porque hai eurobarómetros e outro tipo de estudios que falan deste tipo de cuestións. Pero, seguindo co mesmo informe, máis da metade dos enquisados a nivel global, o 58%, segue, quere dicir que esta preocupación xa existe anteriormente, preocupado pola súa capacidade para distinguir o que é verdadeiro do que é falso en liña. Esta proporción é similar á do ano pasado, pero é 4 puntos porcentuais máis alta que en 2022, así que vai aumentando. Despois veremos ou non se iso ten que ver tamén ca IA ou non ten que ver, non? Esa pérdida de confianza na capacidade crítica dun mesmo para poder discernir. E xa rematando, a pesar de que, como xa dixemos,
son os influencers e as personalidades de redes sociais xunto cos políticos locais os que se consideran, digamos, máis perigosos a nivel de desinformación e demais, sinálase tamén un informe que un 32% das persoas enquisadas considera que os medios de comunicación e os xornalistas son unha parte significativa do problema. En España, o 69% dos enquisados afirma estar total ou parcialmente preocupado polos bulos en Internet, e iso en si mesmo é moito e pouco, bueno, son 11 puntos por enriba da media global e 15 puntos por enriba da media europea. A nivel global, creo que somos o 9º país máis preocupado por iso. E normalmente, se ti miras o ranking, esa percepción correspóndese con pues, cunha realidade, con que existe. É verdade que non ten por que ser exactamente igual, non? Ti podes ter unha percepción, a realidade ser outra, pero pues, quero recordar que o primeiro era Nixeria, como cun 80% da poboación preocupada por iso. Como podedes ver, o escenario é moi complexo, difícil, e eu aínda non dixen unha palabra sobre inteligencia artificial. Isto é o que lle corresponde ás persoas que me están acompañando aquí. Eu teño aquí unha boa batería de ideas e preguntas para despois, abundante, pero vou vos dar paso xa. Non sei se queres comezar o mellor, Pablo, simplemente porque te teño aquí ao meu lado. Manuel. Ai, disculpa, Pablo. Manuel, perdón. Sí, comezou porque eu tampouco creo que de inteligencia artificial tampouco vou falar moito. Eu penso que bueno, pois Pablo tamén pode achegar aquí as súas ideas, non? Nada, moitas grazas a Alberto e moitas grazas tamén a Gaiastec e a Antega por, bueno, querer contar aquí tamén con representación do Colexio de Xornalistas. E obviamente, como xornalista, a miña visión nesta primeira intervención vai ser un pouquiño máis superficial que a que probablemente pois eso poidan dar Paulo ou Enma desde as súas ramas de investigación, tanto de tecnoloxías intelixentes como investigación en comunicación. Eu o que quería aproveitar un pouco agora, xa afondou un pouco Alberto en algúns datos, en algunhas tendencias que se viñan vindo, pero eu quería poñer algo de contexto un pouco desde o punto de vista do xornalismo e dos medios de comunicación de como chegamos ata aquí, agora mesmo, un pouco pola miña propia experiencia profesional e tamén por esas propias tendencias, non, que se viviron pois de hai 15, 20 anos para acá, non? É interesante ver este proceso que viviron os medios. Eu creo que ten moito que ver, non sei se estás de acordo, co seu modelo de negocio, que ao final do que subsisten os propios medios de comunicación. E sí que é certo que, bueno, comezamos os anos 10 deste século nun momento pois de absoluta crise, que aparte pois dos medios de comunicación se solapa a propia crise económica coa crise tanto do modelo de negocio como coa digitalización das redaccións, da perda de terreo da prensa escrita e outras disciplinas. Entonces, chega un momento no que despois de diversos intentos un pouco fallidos, probablemente esos primeiros intentos cos muros de pago dos xornais, pois empezamos a caer un pouco nese fenómeno que se empezara a coñecer. Quero dicir que isto obviamente é unha xeralización e moi matizable, pero empezamos naquela era do clickbait, no que nos deixamos caer, quero dicir, todos somos responsables desde logo, e houbo pois medios que caeron máis ca outros, pero sí que é certo que empezamos a alimentar un pouco un monstro nese momento de crecemento das redes sociais que, cando nos demos conta, xa nos estaba devorando, absolutamente, non? A xente negábase a pagar por contidos, non consideraba, era aquela época, non, de diferentes plataformas culturais de consumo na que pagar por iso non estaba ben visto. Entón, o modelo emborcouse un pouco cara aos anunciantes, sobre todo, e outras fontes de ingresos, pois un pouco a granel, non, ao peso, e a intentar pois gañar clics a base de bueno, pois producir contidos e amosarlle a xente tamén a través da mediación moi importante das redes sociais, a amplificación que xeraban, pois empezar a crear pois esa burbulla, non? E precisamente nese caldo de cultivo, como vos digo, que todos contribuímos de algún xeito, no que pois o perfil de profesionais que se procuraban, a xente que saía das facultades, e que se buscaban nas redaccións, desaparece un tipo de xornalismo, vacíanse pois delegacións locais, xornalismo especializado, e empezase todo pois a volcar sobre todo a redactores pois centrados, que era normal que fixeran os medios, pero sobre todo pois para posicionamento de noticias, para contidos pois obviamente moi influenciados polo modelo de consumo das redes sociais.
bueno, pois aí tamén coincide, vinculado con esta crise, toda esa precarización do sector, pois que nos levou un pouco a unha situación bastante incómoda para todos, non? Ao final, pois moitas veces a quen lle caen os paus ese xornalista, pois que moitas veces está comenzando nunhas condicións moi precarias e que obviamente pois non é nin moito menos o principal responsable do tipo de contido que produce, non? Desde logo, como comentaba Alberto na súa introdución, que tamén, bueno, de feito, cando estaba preparando esta intervención, tirei tamén do Digital News Report, que é unha fonte pois, de información bastante importante, tanto a nivel global, como mencionaba Alberto, como tamén esos datos que hai para España. E precisamente hai un momento, dentro de todo este contexto que comentaba, no que se produce un pouco ese efecto tesoira. A xente confiaba maioritariamente nas noticias, pero resulta que coincidindo coa pandemia, no ano 2021, medra, no caso de España, a desconfianza polas noticias e pasa a haber máis xente que desconfía que a que confía das noticias, sempre segundo os datos deste informe, non? E, obviamente, pois todo isto está tamén aparellado seguramente con outros fenómenos que comentaremos máis adiante, que é pois a personalización tamén, as recomendacións personalizadas a que cada vez pois tamén están traballando máis os medios de comunicación, os grandes primeiros escándalos, que é outro tema que creo que tamén vamos a comentar despois, casos como o do Brexit ou as primeiras eleccións que gaña Donald Trump, no que se descubren empresas que son capaces de, por exemplo, facer que un país se vaya da Unión Europea a través de unha inofensiva enquisa de Facebook que recaba datos de persoas e resulta pois que con iso consiguen montar unha campaña que acaba xerando un terremoto xeopolítico brutal do que aínda hoxe non estamos vendo as consecuencias, non? Despois chega esta persoa a Casa Blanca que agora pois como non tivo suficiente na súa primeira quenda está pois continuando nese sentido e bueno, eu creo que a miña idea nesta primeira intervención era eso, un pouco poñer en contexto esa situación dos medios de comunicación que vimos vindo nesos últimos 15-20 anos. Desde logo, sí que é certo, como mencionaba tamén Alberto na súa primeira intervención, que a xente sigue confiando nos medios de comunicación como fonte fiable. Aí hai tamén unha fenda xeracional moi importante que desde logo tamén podemos comentar e é moi interesante tamén respecto a ese concepto de evasión informativa. Claro, a xente considera que non consume noticias, non de maneira activa, non abre o xornal todos os días para ver cales son as principais noticias do día, pero todos estamos enganchados ao teléfono, todos recibimos enlaces por WhatsApp, todos recibimos vídeos, todos estamos conectados ao Instagram e quero dicir, toda esa información que nos chega por aí, hoxe en día, desde logo, pois enlazada con este fenómeno da desinformación, pois sí que nos sigue facendo consumidores, aínda que se sean voluntarios de noticias e acaba xerando un estado de opinión pois que nos está levando a terreos complicados, non? Desde logo. Bueno, deixo aquí a miña primeira intervención e xa cedo a palabra aos compañeiros. Alguna cousa para despois. Pablo, Vale. Nada, tamén agradecer o convite a Antega por estar aquí. De feito, creo que finalmente sou a única persoa na mesa redonda con perfil non comunicación xornalista, pero bueno, é certo que nestes últimos 2 anos, estou a coordinar un proxecto de investigación, un proxecto europeo, unha rede europea sobre desinformación e inteligencia artificial. Vou comentar un poquinho así tamén en que consiste, pero realmente cando preparei esta primeira intervención, sin facelo a propósito, quedou unha especie de dafo, que vou agora tentar desenvolver en 5 minutos, vale? Que é un pouco sobre precisamente a inteligencia artificial, concretamente a inteligencia artificial xerativa, os grandes modelos de linguaxe e a desinformación. Entón, vou comezar co tema da ameaza, que poden ser as ameazas, dentro da IA xenerativa e os LLMs, creo que a principal ameaza, en principio, é que reproducen desvíos, os vieses, os nesgos que están nos propios datos de treino.
Nestes datos pois temos preconceitos raciais, machistas, temos de todo, teorías da conspiración, temos pseudociencia, vimos como había modelos que reproducían pois estas falsas erros clásicos negando a mudanza climática, pois relacionar as vacinas co autismo. Agora xa creo que se relaciona con outras cousas, pero bueno, tamén cousas deste tipo, ¿no? Atribuir propiedades extraordinarias de curativas a auga alcalina, cosas deste tipo. Todo isto estaba nos modelos, porque está nos modelos, porque está nos datos de treino, son treinados nas redes sociais, principalmente, porque ali hai moitísimos datos e xa sabemos que tipo de información circula por aí. Entón, isto penso que é unha ameaza. Tamén, estes modelos poden servir para precisamente espallar este tipo de desinformación sobre desinformación que está nos datos sobre os cales foron treinados. Despois podemos tamén comentar, pero bueno, podemos deixar para despois, o tema do grooming, bueno, cuestións que están relacionadas con isto que estou comentando. Pero bueno, para non determe máis aí, tamén quería comentar algo que está relacionado con unha cousa que dixeches ti, Manuel, e é que mesmo se existe unha ameaza que podemos considerar seria, eu creo que non é propia da IA xenerativa, nin dos modelos de lingua, sino que se viña de antes, se viña da propia existencia das redes sociais e do machine learning mesmo tradicional, é dicir, da aprendizaxe de máquinas tradicionais. Estes dous grandes feitos, que é a manipulación que, en principio, unha empresa como Cambridge Analytica ou outras, pero sobre todo esta, axudou a facer para as primeiras eleccións de Donald Trump ou para o Brexit, foron feitas non con esta IA xenerativa, sino con un machine learning totalmente tradicional, o sea, con algoritmos básicos que non tiñan ningún tipo de semellanza cos modelos de lingua que se utilizan hoxendía. E mesmo así, a desinformación espallouse e triunfou tamén, concretamente con estes dous casos. Eu penso que principalmente temos unha debilidade, e isto xa vai fora do que é a inteligencia artificial, e é que temos un problema que vai máis alá da tecnoloxía e está en nós, está na xente, está no ser humano, no Homo sapiens, que xa como din estudos de psicología, mesmo algúns algo controvertidos, como de Dan Ariely, que os humanos somos previsiblemente irracionais, é dicir, que acreditamos máis nas cousas que confirman os nosos preconceitos, líderes, confiamos cegamente en autoridades sin saber se teñen, se son realmente autoridades que merecen ser confiadas, pensamos que os medios afectan máis aos outros que a nós. Todos estes vieses cognitivos explican por que razón estas campañas masivas de desinformación triunfan, basicamente. Entón, esta é a nosa gran debilidade. Entón, a base das ameazas e das debilidades, agora temos dous aspectos, dúas liñas de acción complementarias que penso que son tanto a fortaleza como a oportunidade que quero agora comentar. A fortaleza penso que pode estar en que ainda temos, penso, unha educación pública onde se pode, se se quere, treinar o espírito crítico, é dicir, fomentar o espírito crítico, unha ciudadanía digital madura, con capacidade de discernimento. Non sei se é un poquinho utópico, pero unha vez que sabemos que este problema de desinformación é gravísimo, hai que actuar a ese nivel de educación pública, nivel da primaria, secundaria, etc. Esa é a fortaleza que penso que temos. E, pois, a oportunidade no fondo é a propia IA xerativa. Unha IA xerativa confiável, que obrigue a transparencia, é dicir, claro, temos que eliminar ou polo menos evitar que os modelos sigan sendo treinados con información que non é confiable. Entón, temos que ter trazabilidade das fontes de información usadas no treino destes modelos. Nestes momentos, nós estamos a desenvolver este proxecto que comentei antes, chamase o proxecto Hybrids, que é unha iniciativa europea onde hai 14 centros de investigación, tamén hai empresas, así como Neutral, por exemplo. Coordinámola nós desde o CITIUS, o Centro de Investigación de Tecnoloxías Intelixentes daqui da USC,
E o noso obxectivo é utilizar ferramentas de inteligencia artificial para combater a desinformación e a linguaxe abusiva, a través de metodoloxías híbridas que combinan inteligencia humana e artificial. No fondo, o que queremos é construir modelos que podan detectar fake news, tamén mesmo deepfakes, mesmo se o texto é o noso principal objetivo, tamén tema de imaxe, en algún traballo que traballa sobre as imaxes, discurso de odio, acoso en redes, e tamén noticias hiperpartisanas, e tamén o hiperpartidario tamén nos interesa, aí está máis relacionado co tema dos xornalistas tamén. A nosa perspectiva non é confiar cegamente na automatización, sino que queremos meter o humano no loop, no ciclo de tanto no treino como na inferencia, o que chamamos o uso das ferramentas. Dicir, no treino, nos buscamos métodos neurosimbólicos onde o coñecemento do especialista forma parte da información estruturada que queremos que se inclúa no proceso de treino. Aquí hai moita investigación, non é fácil, pero buscamos o neurosimbólico, é dicir, meter o especialista e o seu coñecemento nos propios procesos de aprendizaxe, pero tamén, claro, que se son unha ferramenta, non uso en inferencia, como dicimos, para non automatizar os procesos, sino para que os propios xornalistas utilicen estes métodos, é dicir, como unha ferramenta de apoio. Entón, xa termino. En resumo, eu creo que a IA xerativa non debe ser apenas vista como unha ameaza, ao contrario, é como un aliado estratégico, desde que usada con sentido crítico, é dicir, temos que ter unha cidadanía digitalizada, crítica, ben instruída, e con a axuda tamén da inteligencia humana para construir estes modelos. Esa era a primeira intervención. Moi ben, moitas grazas. Emma, queres? Pois moitísimas gracias, moi bo día, gracias a Antega e a Gaiatés e a Alberto por traernos hoxe aquí, por darnos esta oportunidade, e o fío, moi o fío, sorprendentemente moi o fío do que levades aportado hasta agora. Emprego primeiro esta presentación inicial para contextualizar a miña presencia aquí. Eu hoxe estou aquí en nome da Asociación de Universidades con Títulos, un nome moi largo, con títulos de Información e Comunicación, a TIC, que era a antigua Conferencia de Decanos e Decanas, é unha asociación que reúne a meirande parte das facultades con estudios de comunicación do país. De feito, están prácticamente menos unha todas as públicas e gran parte das privadas tradicionais. Entón, esa asociación ten diversos obxectivos, pois, obviamente, defender aos estudios de comunicación, xerar unha rede vinculada cos aspectos profesionais, dinamizar a investigación en comunicación como unha disciplina fundamental e, por suposto, velar pola calidade da ensinanza de comunicación, que ahora Pablo nos acaba de botar unha primeira lanza aí a necesidade da formación. Entón, dentro diso, nos preocupamos pola empregabilidade dos estudiantes, é dicir, dos egresados. Cando nos formamos en comunicación os egresados, nos preocupa que efectivamente se adapten ao mercado, un mercado que acaba de describir perfectamente Manuel e que ahora mismo ten certas peculiaridades, pero tamén somos formación universitaria, co cal a nosa responsabilidade pasa por esa empregabilidade dos egresados, pero tamén por formarse con responsabilidade social e atendendo as necesidades da sociedade en ese punto. Entón, nós que facemos como asociación, como colectivo de facultades, nos preocupamos moito, nos estamos todo o rato preocupando. Nos estamos preocupando de se a formación que estamos realizando se adecúa ao mercado, nos estamos preocupando se estamos respondendo ás demandas sociais, de se estamos atendendo ao que realmente fai falta, nos preocupa. E nesa preocupación, unha dinámica que seguimos moito, e este tipo de foros me parecen fundamentais, agua que a mellor tiña que haber incluso máis xente, me parecen fundamentais para xerar o debate que é preciso, xerar un debate que é preciso e que suscita debate tamén no noso foro interno. Entón, unha das dinámicas seguidas agora mesmo foi falar cos asociados. Cando se me suxeriu a participación en este foro, se falou cos asociados. Oye, que está pasando por aí adiante? Non me quedo só aquí na Facultade de Comunicación da Universidade de Vigo, sino que está pasando por aí adiante con respecto aos temas que están sobre a mesa.
E claro, xurdiu o primeiro punto de partida e é que nós temos que responsabilizarnos de formar a universitarios, cidadáns críticos, dos que falou Alberto, non? De esas peculiaridades de consumidores de información que se nos poñen a fronte, pero profesionais de comunicación, ademais. O sea, nesa doble vertente complicamos exageradamente a responsabilidade na formación dos estudiantes con respecto a estes valores, a estas cuestións que teñen que ver coa loita pola verdade, a defensa da verdade e outra serie de valores importantes. Entón, o primeiro que xurdiu foi como chegan á universidade, non? O nivel que teñen ese cidadán que dibuixou Alberto con respecto aos datos que tiña do informe, como chegan á universidade. Entón, falando co resto, fixemos incluso un cuestionario, os datos non son cuantitativamente representativos, pero sí o son desde o punto de vista cualitativo. Entón, se nos fala de que os estudiantes que chegan á universidade pois demostran certas carencias en determinadas capacidades que a día de hoxe pois son importantes, pois, por exemplo, pois no recoñecemento de fontes fiables ou unha diferencia entre información, opinión ou contido patrocinado. Teñen, por suposto, bastante descoñecemento das técnicas de verificación de información. Sí que identifican, e isto enlazo agora con outro tema, un pouquiño mellor o que son os deepfakes ou as manipulacións audiovisuais, eso sí, pero se falamos de contido profundo, e xa non, pois aí xa teñe máis problema, e non comprende demasiado ben os algoritmos, cousa que me parece normal, porque son difíciles de comprender, que é máis do tema, e resume, costalles diferenciar a verdade da falsidade. Os estudiantes que entran na universidade e que entran especificamente para formarse en comunicación. Entón, claro, o problema pois se pon sobre encima da mesa e o primeiro ano de estar, preguntándolle ao resto de facultades, pois lle preguntamos sobre que tipo de comportamentos, digamos, complexos, incidencias con respecto a esta tecnoloxía disruptiva que se decía antes, ou esta tecnoloxía diferenciadora, pois estaban encontrando. Entón, encontraron que os alumnos de primeiro ano en estudios de comunicación, pois frecuentemente comparten información falsa, frecuentemente usan a IA xenerativa sen citación, con total descoñecemento das cuestións vinculadas ao que se falaba na mesa anterior, a dereitos ou a legislación de aplicabilidade neses comportamentos, e, por suposto, o dito que non se lle pode requerir que verifiquen a información porque descoñecen moitas técnicas de verificación. Entonces, claro, isto nos suscita para nós unha das cousas que desde a asociación levamos xa varios anos reclamando, que é o reforzamento da educación pública, da educación básica en este tipo de cuestións. Si é verdade que a LOMLOE famosa pois contempla unha materia de tecnoloxía e digitalización que sobre o papel indica unha serie de competencias que estarían vinculadas coa identificación de fontes, coa, digamos, a identificación da desinformación e unha serie de conceptos que non me costaría era agora enumerar, pero en Galicia tamén se incluyen dentro do currículum formativo desa enseñanza inicial, pero non deixa de ser unha educación digital que queda moi ao dispor dos centros en función dos recursos que teñan. Entonces, digamos que non é unha formación que se teña considerado fundamental a día de hoxe. Se nos vamos a bacharelato, pois nos encontramos con unha situación semellar ou incluso máis grave, porque sí se contempla unha competencia de educación mediática, pero non sei se conocedes o grande debate que estuvemos como asociación e os centros facultades estuvemos moi metidas no 2022 con respecto a aquela materia de cultura audiovisual, que era unha materia que estaba incluída nos currículos de bacharelato e que acabou desaparecendo por cuestións administrativas, por decirlo de alguna forma, porque non había docentes para realizala, porque non había, incluso hubo un grupo de armonización para que as probas de selectividade pois estuveran comuns, non se estaba orientando da mesma forma en todos os centros. En resumen, se observamos os datos de informes tamén europeos, os mozos e mozas españois teñen moi bo resultado no que podemos chamar competencias digitais, manexan a tecnoloxía perfectamente. Pero, sin embargo, cando chegamos ao seguinte paso, que é a alfabetización digital, que comprender para que usas esas tecnoloxías, temos un burato. Pois non estamos facendo demasiado ben. Iso é o que nos dice a información inicial. E isto se engade ao factor de que teríamos incluso que estar xa nun nivel superior, como ben apuntado Pablo, que sería a educomunicación, e que xa non só teñen que ter competencia digital ou unha alfabetización mediática que lles permita comprender o ecosistema no que se están movendo,
sino que incluso terían que ser capaces de que esa xeración de contido que realizan responda a unha serie de criterios, por decirlo de alguna maneira. Entón, eu poño un símil que pode sonar un pouco agresivo, se me permitides, pero un estudiante actual de bacharelato en España pode saber perfectamente editar un vídeo e pode facelo de forma maravillosa, pode facer unha raíz cuadrada de 4 cifras, pero non diferenciación unha información é falsa ou verdadeira. Entón, eu pregunto se no contexto actual cal desas capacidades ou desas habilidades é quizáis a máis urxente, non? Entón, insisto, estou intentando xerar debate con respecto a iso. Claro, vos me diredes que é fácil decir isto desde a perspectiva de que están facendo en bacharelato que non lo mandan con un nivel suficiente á universidade. Que estamos facendo na universidade? Pois, obviamente, tamén se pregunta os asociados da TIC e nas universidades de España, pois efectivamente se está falando de desinformación nas aulas. Ben, pero se está falando casi exclusivamente en materias vinculadas con xornalismo, que me parece fundamental que estedes aquí como colexio de xornalistas incluso, e ética e dereito, do que falábamos na mesa anterior. Vale, pois sí, perfecto, é un bo papel, o sea, desde a universidade somos conscientes de que todo este cambio de panorama que nos dibuixastedes agora mesmo, pois ten que ser abordado desde unha perspectiva de a ver como xestionamos, son profesionais que van a utilizar este tipo de recursos, como a xestionamos desde o punto de vista legal e ético. Pero non se está traballando desde ningún outro punto de vista. De feito, abunda moitísimo comentario, non, nos lo facemos de forma transversal. E, lamentablemente, a experiencia en educación é cando algo é transversal, depende de se o profesor que temos en ese momento lle apetece tratar ese tema ou non. Nos temos a sorte na Universidade de Vigo que temos o profesor Alberto da Fonte, que é especialista no tema, e estamos traballando en desinformación nas aulas, pero non necesariamente teñen un profesor con un perfil así en todas as universidades do país. Entón, claro, eso é un punto. E logo outro punto que tamén surdiu en que competencias se está traballando. Entón, si preocupa moitísimo, ocupa, vamos a decirlo así, porque non é negativo, e si se está traballando moitísimo tamén ferramentas que se están traballando, pois o LLM e a generativa, si se está traballando con eso nas aulas. Parece que sí, o integramos nas aulas, o estamos integrando. Pero hai outros moitísimos elementos, como poden ser técnicas de triangulación ou outra serie de cousas que teñen máis que ver coa verificación que non se están traballando. Entón, ese é un poquinho o panorama, estou dibuixando un pouco o panorama. E, efectivamente, decían na mesa anterior que a legislación vai por detrás da realidade, pois a formación non vos digo nada. O sea, vamos como podemos ir salvando e adaptándonos ao que a sociedade vai marcando, e non a sociedade, estou utilizando a palabra incorrecta, ao que a tecnoloxía vai marcando. Vamos como podemos adaptándonos a iso. E, de feito, pois unha das cuestións que están sobre a mesa nas universidades é regular o uso de IA, ou regular o uso deste tipo de ferramentas, me vou desde a desinformación a IA, e moitas delas ahora mismo están traballando normativas e regulamentos sobre como utilizar a IA, e preguntando o enfoque que lle están dando esos regulamentos, pois sí, ben, eu creo que se están aportando directrices de transparencia para que os estudiantes que utilicen esos recursos pois os usen dunha forma pois como debería ser desde o punto de vista ético, pero temos algunhas universidades que se están prohibindo directamente. E unha prohibición que garda relación pois un pouquiño como esa ameaza que nos dibuixaba Pablo fai un minuto, non? Entonces, isto é algo que temos que ter en conta, e que antes surgiu tamén outro problema, que é a preparación do profesorado para facer fronte a iso. As universidades están formando ao profesorado maioritariamente para utilizar eses recursos, pero os profesores logo manifestan que non se sinten todavía cómodos para a utilización deses recursos na aula. Entón, por concluir, que me estendín un pouco, pois nos, desde a universidade, dibuixamos este panorama, creemos que temos un reto enorme encima da mesa, que agora mesmo, pois a perspectiva que vos aporto igual nesta primeira intervención, se me permitides, pon máis sobre a mesa os problemas que as solucións, aínda que tamén creemos que hai solucións, e basicamente, pois, temos que esas competencias digitais que están traballadas deberían de orientarse máis a unha alfabetización mediática, buscando finalmente a comunicación como un valor social fundamental para o desenvolvemento futuro. Entón, nos preocupa moitísimo os riscos da dependencia da IA, do uso fraudulento da IA e demais, pero tamén nos preocupa que se miramos as oportunidades desde o punto de vista das facultades de comunicación, as oportunidades que brinda a IA son moi economicistas.
son moi de mellora de procesos, de optimización de recursos e demais, que teñen unha orientación non de beneficio social, sino de beneficio casi económico, ¿no? Entonces, bueno, non me quero extender, creo que puxen sobre a mesa bastantes cuitas que compartimos todos los que estamos traballando en las universidades españolas ahora mismo, e creo que como punto de partida e enlazando co que decía do perfil social, perfil profesional, xornalismo, comunicación e a tecnoloxía que temos que sumar, pois aí hai bastante guerra que temos que todavía que loitar. Gracias. Moi ben, moitas grazas. Efectivamente, a intervención de Emma creo que enlazou moi ben coa de Pablo. E temos, a verdade, un enfoque moi similar sobre a cuestión. Eu imparto formacións e charlas e talleres para adolescentes e para docentes tamén, sobre desinformación. Entón, sempre falo de ferramentas tecnolóxicas para chequear e demais. Ai, perdón. Pero nunhas últimas diapositivas poño que como ferramenta pues, está a cabeciña. E vai a iso, penso eu. Quito, E isto pode ser algo aberto directamente aos tres, pero xa que estábamos falando de educación e de base, creo que pode ser interesante. Se admitimos que fai falta unha formación para identificar os nosos propios nesgos cognitivos, os que ten a poboación humana en xeral, os elementos que son o mellor identificativos da desinformación, e pegando xa o salto cara a IA, ¿no? Na idea de alfabetizar o alumnado no uso da IA, eu creo que con isto pasa un pouco como co primeiro resultado de Google, ¿no? Antes da IA, o mellor un alumno o que se traía como información era o primeiro resultado de Google, e hai un proceso no que se lleva intentando ensinar as fontes e demais. De que maneira se debería estar incorporando o uso ou aprendizaxe de, digamos, de inteligencia artificial dentro da formación? Que opinades? Bueno, Dalle. Doulle. Eu, vamos, é opinión únicamente, non teño certeza ninguna, e máis neste ámbito de misturamos tamén cuestións relacionadas coa educación. Eu penso que non é necesario introducir a IA como elemento fundamental na educación e o uso de ferramentas deste tipo na educación. E cando me refería a unha cidadanía digitalizada, portanto, que a educación axudase a termos unha cidadanía que que entendese como utilizar a digitalización, realmente non estaba a falar de unha cidadanía que combatese os propios nesgos, os desvíos, non o tema de saber utilizar ou non a digitalización, porque iso xa non vai ser un problema. As IAs non vamos ter problema para saber usalas ou non, porque cada vez vai haber as interfaces que chamas humano-máquina van ser cada vez máis naturais. Entón non vai haber problema ningún nese sentido. O problema vai ser precisamente a nosa propia os propios desvíos cognitivos que nos impiden usalas como é debido. Ni siquiera, non vamos ter en conta probablemente resultados de algún sistemas e tal, se eles non confirman as nosas propias conviccións. Pero o principio é atacar iso, atacar que é algo moito máis básico, aprender a escoitar o outro, basicamente. Eu creo que iso é básico na escola. Outro de se temos IA, se vamos a ter que introducir moitas ferramentas nas aulas, eu creo que cantas menos, mellor. Falo eu de que son bastante friki das tecnoloxías desde sempre, e gustarme sempre, programar e todo iso, pero penso que sei que a programar é importante. De feito, hoxe en día, unha das principais problemas da IA é precisamente de que xa non é necesario programar, porque é o que mellor fan despois de falar e programar, ou programan mellor que falan, as IAs xerativas, e entonces ese é outro problema, pero bueno, deixámoslo aparte. Pero para min, creo que desde o punto de vista da desinformación, o primeiro fundamental é espírito crítico, e aí non sei como vos, os da xente da comunicación, podedes, sobre todo estes protocolos que vos tedes para
pois para encontrar, bueno, máis ben no teu ámbito, no? Para encontrar noticias falsas hai uns protocolos moi ben establecidos, verificar 2, 3 fontes, todo iso sí que poden ser materias interesantes xa en primaria e secundaria, cousas que agora, pues, supoño que eso se falarán nas universidades de comunicación, pero creo que esas cousas que non teñen nada que ver con tecnoloxía deberían de estar ala. Despois poderán utilizar os modelos de lingua que estén a súa disposición e falándolles mesmo oralmente, e cada vez temos menos necesidade de coñecer como funcionan os medios tecnolóxicos digitais, porque cada vez son máis fáciles de usar. O problema somos nós. Debo matizar en todo caso, antes de que sigades, que me refería non tanto a ese uso mecánico, senón a ensinar que aí ten alucinacións, que ten nesgos, que non te podes fiar ou que criterios debes establecer críticos mentais, esos procesos mentais que debes establecer cando usas unha para discernir e demais. Referíame máis ben a esa parte que a... Co que está dicindo Pablo, decir, o que a nivel tecnoloxía non vai haber ningún problema, o sea, as xeracións actuais van a manexar a tecnoloxía sin ningún problema desde o punto de vista, vou decir mecánico, non sei se é o termo máis adecuado. O problema está precisamente en como estamos preparando esta parte, o sea, como nos estamos preparando nós e as xeracións que veñen para entender e comprender esa realidade nun escenario onde a búsqueda de información e o proceso de información dos individuos ten variado tanto. É dicir, eu creo que o grande reto que temos nas universidades e na formación básica e na formación secundaria é non perder o foco na formación do espírito crítico das persoas. E é verdadeiramente complicado. Me parece moito máis complicado que programar, sobre todo porque agora xa xo fan dunha forma máis sinxela, me parece verdadeiramente complicado, e creo que os meus compañeiros de outras universidades en facultades de comunicación comparten a preocupación, e repito un pouco o argumento co que comecei, de que si é fundamental para calquer cidadán, é especialmente grave no caso das persoas que se van a ter que encargar profesionalmente de filtrar ou, digamos, mediar a información que fai que, ao final, bueno, pues un poquinho nesta mesa estaba, no? Ao final, os modelos democráticos, a evolución da sociedade, do modelo de sociedade actual, vai a depender moitísimo de como nos informemos. Entonces, eu creo que concordo totalmente co que está dicindo Pablo en ese sentido, é dicir, non me preocupa para nada como van a entrar esas ferramentas nas aulas, porque van a entrar de forma natural e probablemente con un nivel de manexo técnico elevadísimo. Me preocupa moitísimo máis a outra parte, a parte de crítica, e creo que aí ti que estás en información directamente no sector, o panorama é moi complicado, non sei como ves, claro. Sí, desde logo, non podo concordar máis con vos, e eu creo que ese concepto que mencionaba Inma antes, o da alfabetización mediática, é clave na situación actual, e eu creo que a tres niveis, non? Falabas antes desas carencias que tiña o alumnado ao chegar moitas veces á facultade. Eu creo que tamén hai outra dimensión que tamén atinxe os profesionais da información. Nos agora no Colexio de Xornalistas estamos traballando nun documento, nun informe sobre o uso da inteligencia artificial nos medios de comunicación, e realmente en parte en reacción á demanda dos propios profesionais, que ven que obviamente está cambiando totalmente o panorama e requiren formación, requiren ferramentas que lles poidan axudar a abordar un pouco esta situación. E despois, desa perspectiva xeral xa da sociedade, non? Que eu creo que ese sí que é un problema serio, cos datos que comentaba Alberto ao principio. Eu creo que é importante que incluso ao nivel de administracións públicas que se tome moi en serio esta situación. Estamos vendo como noutros ámbitos da vida cotiá pois está facendo un esforzo, sobre todo pois nas franxas de maioridade, de que a xente pois aprenda a utilizar os caixeiros, porque se está reducindo o persoal humano nas oficinas bancarias, ou se lles está insistindo en que teñen que saber manexar a aplicación do Sergas, e se está reducindo cada vez pois máis esa atención personalizada, pero en cambio bótase de menos un pouco
pouco esa visión de compromiso cívico desde as administracións públicas de intentar poñer máis o acento en que saiban manexar como enfrontarse ás desinformacións que chegan, non? E que saiban entender o que comentaba antes Paulo, pois que poidan detectar un deepfake ou que poidan saber ou preguntarse canto menos de que ese vídeo que lle chega por WhatsApp, de ese suceso que está xerando unha alarma social enorme, porque non se pregunta se un vídeo de Estados Unidos de fai 3 anos ou realmente un vídeo como lle digno que foi en Ferrol a semana pasada. Quero dicir, este tipo de formación é moi necesaria abordala a diferentes niveis. Os digo, desos propios profesionais da información, o alumnado que chega ás facultades de comunicación e a sociedade. E, desde logo, tamén é moi importante na xente máis nova. Non? Estaba falando antes das franxas de maioridade, pero tamén desde o Colexio de Xornalistas hai anos que levamos unha iniciativa dun programa de alfabetización mediática en institutos que se chama Xornalismo na Escola, no que un pouco, pois, máis alá de ensinarlle un pouco as ferramentas básicas de como se fai xornalismo, estes últimos anos está se poñendo moito acento nestas cuestións da desinformación, e eu creo que aí temos un problema moi importante que abordar, non? Estamos vendo tamén datos que xa non só falando de comunicación, non? Pero volvendo un pouco a falar de sociedades democráticas, no que vemos que un 25%, non en que xa recente, dos varóns mozos considera que en algún caso un réxime autoritario é preferible a unha democracia. Quero dicir, de onde ven esa información? Ou seja, esas actitudes e estas visións un pouco dos valores comuns que compartimos e que se estean poñendo en cuestión, quero dicir, esta xente está recibindo feedback de algún sitio que a parte da sociedade se nos escapa, non? Entón eu penso que é algo suficiente para ter en conta esta triple dimensión de enfrentarse a esta formación. Desde o Colexio de Xornalistas, a integración de ferramentas de inteligencia artificial para ese informe ou en xeral está abordando como oportunidade polas vantaxes que pode traer pois, a nivel o mellor de información, de análise de grandes volumes de datos ou incluso para xerar distintos formatos dun mesmo contido dunha maneira máis automatizada, ou como un posible risco quizáis de precarización, sei que o mellor o vedes desa maneira. Bueno, é certo que este informe, as dúas intervencións anteriores quedaron un pouco pesimistas, agora vamos a poñer un pouco máis de luz. Neste informe sí que se abordan pois moi diferentes perspectivas, non, para o manexo para o manexo da inteligencia artificial na nosa actividade diaria. Estamos falando, pois eso, de manexo de grandes volumes de datos, por exemplo, estamos falando, pois, grandes estatísticas de contratación pública, pois que alguén poida desenvolver unha ferramenta para saber, pois, a que se está destinando o diñeiro, non? Tamén, pois, exemplos que xa se están facendo en algúns outros países. Aquí parece que é certo que aínda falta ese pequeno empurrón que noutras partes xa se levou a cabo, ainda que, bueno, hai exemplos tamén en Galicia que Paulo coñece ben no Citius desde antes que se falase de inteligencia artificial, que é a colaboración con Meteo Galicia, non, para automatizar a predición do tempo en todos os concellos galegos, que é algo que creo que xa ten 10 anos e algo que xa se leva facendo, non? Este tipo de ferramentas que xa se están probando noutras disciplinas e que, por exemplo, pois resumes de resultados deportivos, mesmo predicións do tempo. Hai, por exemplo, en xornais como Los Angeles Times, que a través dos datos dos terremotos nunha zona pois de moita actividade sísmica tamén estaba experimentando un pouco sobre como informar de maneira instantánea dos terremotos nesta zona, non? Entón, sí que é certo que hai un grande abano de oportunidades que pasan, obviamente, pola formación dos profesionais, pero tamén por convencer aos propios medios e grupos de comunicación de que isto pois pode ser unha grande oportunidade. Aquí, bótase por agora en falta unha maior aposta, non sei se alguén internamente está probando, pero polo menos ainda non está comunicando externamente, pero bueno, aí desde logo hai moitísimas oportunidades. A nivel de riscos, obviamente existen. Quero dicir, moitas veces a primeira tentación, como comentaba ao principio co asunto
da precarización pois a case crónica do sector e ver onde podo aforrar diñeiro pois cunha IA ou cunha ferramenta que me aforre redactores, non? E de feito está pasando, é algo que xa estamos detectando. Eu, por exemplo, que cando sacamos noticias do centro de investigación no que traballo, tives moitas veces pois moitos medios de comunicación, replicas a nota de prensa que sacas e de repente ves un medio que relabora absolutamente a información, pero bueno, chocache algo, non? Ves que alguén aí está experimentando, non o di, obviamente non está a etiqueta de contido elaborado con inteligencia artificial, pero hasta despois da primeira impresión sorpréndeche un pouco gratamente, non? Ves que hai unha reelaboración dese contido. Entón, aí xa xera un debate incluso de como traballar nas redaccións. Quero dicir, que queremos? Uns medios de comunicación que se limiten directamente a reelaborar contidos e a copiar e pegar as notas de prensa, que é o que, desgraciadamente, polas condicións que comentaba, acontece moitas veces, ou que unha ferramenta que simplemente, obviamente, axude e despois con esa supervisión dos propios profesionais humanos antes da súa publicación, pois que lle dea unha pequena volta a eses contidos e, bueno, pois os poida facer máis a menos. Estes son terrenos grises que por agora ainda estamos un pouco explorando, pero que, bueno, que poden ser moi interesantes a abordar, non? Genial. Eu iba xusto a preguntar unha cousa, non sei se querías intervir a raíz disto. Bueno, pero no, pregunta. Falaches antes da investigación que estades levando a cabo, do proxecto que estades levando a cabo de verificación a través de, bueno, ferramentas de inteligencia artificial, verdade? Sí. Cal é a maior oportunidade que existe no uso da inteligencia artificial nese campo? Porque eu entendo que cando estades falando de modelos de linguaxe, o que estades tratando de identificar unha serie de parámetros susceptibles de aparecer frecuentemente en novas falsas, ou poderías explicarnos un pouquinho máis? É que é un proxecto moi diverso, porque é unha rede doutoral, entón cada investigación vai por un... Entón pidoche un imposible, non? Sí, é complicado esa pregunta, sí, porque se fose un proxecto focado, pero non sei se coñeces as redes doutorais, entón son 11 teses, estamos... Entendo, son 11 teses. Pero, bueno, teño un aspecto común, e ao mellor iso sí que che vai responder, que é que nós buscamos precisamente pois minimizar todos os problemas que teñen os LLMs, concretamente o que ti comentabas o de alucinacións, non? Que inventan. Bueno, hai xente hai xente que non lle gusta este termo de alucinación porque é un termo moi psicolóxico, non? Entón parece non sei se é conspiranoia isto, pero din que ese termo foi introducido polas grandes las grandes corporacións norteamericanas, tipo OpenAI, para minimizar, sobre todo OpenAI, non? Para minimizar, para non decir erro. E así parece que unha alucinación é un problema psicolóxico, entón humanizas a propia máquina e entón os erros acaban por ser simplemente problemas psicolóxicos. Non sei, pero bueno, é interesante porque nunca, non sei vos, pero en informática nunca se falou de alucinacións até estes modelos, sempre eran erros, falsos positivos, falsos negativos, si queres, pero, bueno, eso entre paréntesis. Para minimizar estes problemas, os problemas tamén dos desvíos que conteñen, os vieses, nos traballamos, como dixen antes, coa perspectiva da hibridación, é dicir, de colocar o humano dentro do que sería todo o ciclo de construción do modelo, para que precisamente ese coñecemento do humano máis estructurado, simbólico, se queredes, sexa un elemento importante, crucial, na información que hai ali, que non só dependa de todo o que foi, de todo texto, documentos, miles de millóns de palabras que hai na web, sino que tamén dependa desa estructuración do experto, desa estructuración do coñecemento do experto. Entón, aí ese é un elemento que nos intentamos introducir para minimizar todos estes problemas que teñen inherentes os LLMs. Entón, son métodos neurosimbólicos. Ese sería o principal, bueno, a característica principal de todos os traballos que están neste proxecto, sí. E pois quería comentar unha cousa, pasa que non a raíz do que ti decías, pero non me lembro moi ben agora. Bueno, pasouseme, disculpa. Vaya. Bueno, como teremos un pequeno turno de preguntas, porque a verdade, eu permitínme alongar un pouquiño, xa que empezamos máis tarde, a verdade, pola miña conta.
igual dá tempo a que, Sí. a que recuperes o fío. Algunha pregunta por aí? Sí, hai unha. Bueno, boas tardes. Moi interesante todo o que comentastes. Eu me gustaría facer unha reflexión, unha pregunta, non? Porque moitas veces esa desinformación cando se comunica, aínda que despois pois podamos detectar que é unha desinformación, digamos que o dano xa está feito, non? Ou unha certa parte do dano xa está feito. Entón, vos pregunto se considerades que existe algunha posibilidade de de intentar cauterizar iso con carácter previo, o mellor a través dun sistema de puntuación, de determinados axentes que constantemente emiten desinformación, un scoring ou algo así, para tratar de evitar que esa información acabe calando na sociedade de información, ¿no? Porque incluso comentamos que o espírito crítico é moi importante, pero a quen non se nos colou algunha vez algún fake informativo, porque aínda que ten espírito crítico, moitas veces cada vez a elaboración está máis perfeccionada, incluso pola propia inteligencia artificial, e, por exemplo, os deepfakes son cada vez máis difíciles de detectar, ¿no? Incluso, pois, Telefónica ten unha aplicación, creo que se chama Verify, que é para verificar se unha grabación é un deepfake, ¿no? Que analizan non sei cantos parámetros, incluso o parpadeo dos ollos, o pulso, etc., para saber se é un vídeo sintético ou un vídeo real, ¿no? Ben, eu non me resisto a contestar brevemente, mentre pensades o maior, é unha resposta moi rápida. Dicía Maquiavelo no Príncipe que aquel que queira enganar sempre vai atopar xente disposta a ser enganada. Entón, eu creo que hai unha parte do problema esencial que hai xente que ese contido, aínda que sexa desinformativo, encaixalle nos seus propios nesgos, ideoloxía, etc., e vai para adiante. Iso por un lado. E segundo, que todas as estrategias, incluso esas que comentabas ti, son reactivas, no fondo. Aínda que te analices un vídeo, é un vídeo que xa circulou. De maneira que eu, desde o meu punto de vista, e creo que coincido un pouco con cousas que comentaron aquí anteriormente, creo que o único que cabe é esa alfabetización previa, esa formación de espírito crítico. En xeral, que eu saiba, é a única que se recoñece como algo preventivo. O resto é todo reacción. Non sei No, vos... que totalmente, o sea, estaba eu pensando, hai que poñerlle portas ao campo realmente, non? É dicir, ahora mismo o sistema, o ecosistema que temos deseñado, me parece, e sinto ser así de taxante, imposible limitar previamente a circulación de información falsa, desinformación de bulos, ou como queramos decilo, e teño que barrer un pouco para a parte que nos toca na parte educativa. Temos responsabilidade de traballar no espírito crítico para que efectivamente, dentro do posible, as persoas poidan diferenciar, e o público o que ten a chave neste caso, as persoas podan diferenciar a información que non cumpla. Claro, insisto outra vez no mismo, é dicir, temos que buscar que a formación sea xeralizada en toda a sociedade, que toda a sociedade debería ter esa alfabetización mediática, é dicir, non podemos estar formando a mozos e mozas ahora mismo sin que teñan coñecementos vinculados coa alfabetización mediática, porque os estamos deixando desprotegidos no contexto actual, e logo na parte que nos toca facultades de comunicación, un exercicio profesional baseado na ética e nos conceptos sendo ademais moi favorable, non sei aí se coincidides, porque incluso hoxe sale unha noticia vinculada con esta, con respecto a que pois estamos demandando que se exixa formación específica en periodismo para exercer como periodismo, volvemos a esta guerra, para exercer como periodista. E creo que a autorregulación do sector xornalístico pode ser tamén unha clave moi importante de futuro para conseguir un poquinho mellorar a situación en este punto. O sea, non creemos en absoluto que teña que haber un control institucional de algo tan importante como a liberdade de información, faltaría máis. Entón, que eu creo que a autorregulación profesional pode ser unha solución boa para que efectivamente pois eviten ese tipo de comportamentos, e se non se evitan, que non se van a evitar, por lo menos que estén, digamos, diferenciados, apartados, por decirlo de alguna maneira. Sí, de todos os xeitos, vamos, poñendo xa antes de nada a importancia da liberdade de expresión e de que non
vamos, eu ademais aí teño unha visión bastante ampla da liberdade de expresión, non me gustan ningún tipo de restriccións, pero bueno, eso é opinión persoal. O que ti comentas de colocar pois información sobre a calidade das fontes é algo que non é que sexa trivial, no? Pero sí que, por exemplo, nós que traballamos en ferramentas de detección de todo tipo de desinformacións, para nós forma parte básica dos algoritmos. Dice, nós temos esa información. Outra cousa é que despois se as colocas nas ferramentas, sei que algúns medios non van gustar. Temos mesmo traballos xa non só de desinformación, de fake news ou de noticias falsas, sino en traballos onde xa non buscamos as noticias falsas, porque hai medios que bueno, pues, en xeral, os medios máis serios non fabrican tantas noticias falsas, pero sí que hai o problema do que comentaba antes, que é o hiperpartisanismo. E a dicir, pois, decir as cousas en función da túa ideoloxía, no? Ocultas un poquinho isto de acá, cociñas un poquinho de noticia para que pareza que estás dicindo algo que vai beneficiar un grupo concreto, no? E iso, cando se fai de forma sistemática e moi agresiva, ten consecuencias tamén, desde o punto de vista, tan graves como as noticias falsas. E iso tamén, os medios de comunicación tamén se poden ir, podría haber unha aplicación, por exemplo, pues que poña un numeriño encima dos medios de comunicación en función do grau de hiperpartisanismo para un lado ou para outro. Iso pode ser interesante para a xente, independentemente de que necesitamos ser educados, etc., pero que si son ferramentas que potencialmente hoxe en día se poderían facer. O que pasa que sería complicado, habría medios de comunicación se cadra que que estarían totalmente en contra de que iso aparecese. Hai anos a Fundación Maldita, que é un verificador, desenvolvera unha aplicación, un engadido para navegadores, nos que non che dicían se o medio era bo ou malo, pero sí que che dicían desta páxina desmentimos 8 novas falsas, ou 10, ou 12, no momento no que ti estabas navegando. Era un pouco de isto é o que hai, ti xa valora. É interesante, pero lo descontinuaron. Non sei que pasou con iso. A mí parecíame unha... Supoño que hubo resistencia. Supoño que hubo algo de resistencia. Sí, eu quería engadir algo respecto a túa pregunta. Eu estou falando sobre todo dos contidos, pensando sobre todo nos contidos de redes sociais, non? Eu creo que un pouco é pensar en quen ten a chave do gas para prender lume. Sí que é certo que, obviamente, aínda que se poida coñecer como funcionan estes algoritmos de recomendación, do que che priorizan, do que non, obviamente sabemos en mans de quen están, e ahora mesmo estamos nunha tendencia na que despois de anos, pois cun acento moi importante, por exemplo, na moderación de contidos e demais, desde, bueno, pois tamén moi ligados aos acontecementos políticos que xurdiron en diversos países, pois estáse vendo un cambio de paradigma total cara á barra libre e a ausencia de moderación e de encontrarnos todo tipo de contidos. Incluso, isto falando tamén do hiperpartisanismo que comentaba Paulo, no propio Digital News Report que xa mencionamos varias veces, hai unha pregunta en concreto na que se considera, se pregunta aos usuarios si creen que as redes sociais moderan moito contido ou moderan moi pouco. E hai unha tendencia absolutamente polarizada entre que a xente que se considera, quero dicir, que non estou simplemente describindo os datos do informe, na que a xente colocada en posicións máis de dereita considera que as redes sociais pois moderan moito o contido, e a xente que está en posicións máis de esquerda que se modera moi pouco, e a xente de centro pois di que pois no termo medio, non? Lóxicamente. Entón, estamos dentro dese cambio de paradigma que é moi relevante, eu creo que para ter en conta, e claro, tamén o que dicía de quen ten a chave do gas é que obviamente vai priorizar determinados tipos de contido, e estamos vendo un pouco xogos de poder dos donos destas grandes plataformas a quen se están arrimando. Entón, eu penso que podemos ver un pouco por onde van os tiros. E respecto a estes selos que comentaba, por exemplo, Alberto, de Maldita, eu creo que ás veces tamén habería que chequear un pouco máis a forma de quitar e poñer, non, estes selos en determinados medios de comunicación, porque eu teño feito algún pantallazo algunha vez nalgún medio español, non coñezo moi ben cal é este proxecto, pero igual en ma coñece este proxecto de The Trust Project. É
é un proxecto como internacional de diferentes medios de Que comunicación ten un unha serie de pouco. indicadores e aparecen xunto a nova unha puntuación de outras projects, verdade? Sí. Efectivamente, entonces este medio adhírese aos compromisos de Trust Project e todas estas informacións son contrastadas, son verificadas e resulta que a información, claro, é unha cousa automática que saen todas as noticias que se publican e era unha noticia sobre un rapaz que predice o tempo por estas cabañuelas e que di que mañán vai chover ou que pa semana que ven mal tempo, cun método absolutamente científico e supersticioso. E estamos vendo que este tipo de información se publican con ese selo, non? Entonces, vemos detalles que obviamente erosionan a confianza nos medios de comunicación. Está ben investigar, digamos, que criterios siguen eses selos Eses tamén. selos, claro. Efectivamente, algo que tamén hai que, para o que ter espírito crítico. Algúnha pregunta máis? Ti dis quen ten a chave do gas e agora me viña á cabeza quen enche a bombona, non? Porque, quero decir, independentemente xa da desinformación e se vas a fontes fiables, digamos que a IA pois bebe non do coñecemento humano. Entón, claro, a pregunta que me fago é, agora estamos en este momento en que, bueno, pasamos pola universidade, tuvemos esa inquietude de aprender para aplicar, e se esta inteligencia artificial ven para facer o traballo máis rápido e mellor, casi, digo, a motivación para a aprendizaxe, se vai a resentir, se a largo plazo a información que vai a estar disponible para que beba dela a inteligencia artificial vai a ser de mellor calidade, de peor, porque igual nos acomodamos a que non lo fagan, a que non lo den feito, porque é moi fácil acomodarse ao fácil. Entón, se se vai a comprometer esa capacidade ou esa motivación para a aprendizaxe e para, bueno, pois o reto que supón aprender algo para aplicalo e que non o fagan por ti. Entón, bueno, sería un pouco, cal sería o futuro da inteligencia artificial, que xa é un escenario un pouco máis, non sei se máis distópico incluso que agora. A ver, lamentablemente a motivación xa está comprometida. É dicir, a situación actual do acceso á universidade por parte da xuventude non parte dunha motivación semellante á de hai 10 anos de ningunha maneira. Polas circunstancias que sexan, habría que analizarlo dunha forma un poquinho máis detallada. Tampouco quero aquí aportar datos que non sexan sustentados, pero claro, teñen que ver precisamente sobre como estamos deseñando o sector a partir de agora. É dicir, é responsabilidade nosa entender cal vai a ser o papel que xoguen os profesionais nos distintos campos, é dicir, nós teño que falar do caso que conozco máis directamente, obviamente, e que é o que implica aquí. Se temos unha oferta na que estás formando os rapaces en 3 disciplinas básicas, que son xornalismo, publicidade e relacións públicas e comunicación audiovisual, non entendo onde están agora a delimitación entre estes 3 conceptos, cando a maior parte do que están facendo é a creación, o que se está demandando por parte das empresas que os contratan é que sean creadores de contido. Entonces, claro, aí estamos xa poñendo sobre a mesa que un creador de contido coas ferramentas que ten disponible necesita esa formación universitaria. Pois deberíamos defender que sí, porque esa formación universitaria a que lle facilitará os criterios éticos, analíticos e críticos para facer que o traballo profesional que faga o día de mañán se axuste ás necesidades sociais e a unha xustiza social incluso. Pero, bueno, por eso temos estos foros, porque a situación non é nada sinxela, e eu falando cos compañeiros, insisto, que a oportunidade de falar con outras 49 universidades en España, que estamos todos observando ese proceso. Estamos observando un proceso no que necesitamos que as empresas de comunicación pois definan un pouquiño como vai a ser a evolución futura, e nós necesitamos deseñar como vai a ser ese futuro profesional, ¿no? dos universitarios. E tamén creo, bueno, aí tamén un pouco teoría conspiranoica, se me permitides, que interesa moito desmotivar para que a xente non faga unha formación crítica. Interesa moito. Hai moitos movimentos ahora mismo, lamentablemente, nos que interesa esa desmotivación por parte da formación e do acceso a, digamos, a esa capacidade crítica. Entón, eu creo que estamos nun momento histórico, xa sei que isto en comunicación o levamos toda a puñetera día dicindo que estamos en momentos históricos, pero estamos nun momento histórico bastante importante e no que hai que tomar posicións e reflexionar moitísimo sobre o que vamos a facer no futuro. E pasa eso, ademais, pola colaboración entre profesión, tecnoloxía, universidade
e en general en poder determinar como vamos a valorar o noso futuro. Entón, falaban antes de algo tan operativo, pero tan necesario como marcar a mellor que as noticias, pois hai unha... Bueno, pues son cambios que debemos de plantearnos, son pequenas cousas que poden condicionar como vai a evolucionar o futuro, pero non temos obviamente a clave, senón non estaríamos aquí, estaríamos ao mellor facendo outra serie de cousas, non? Sí, bueno, todos os xeitos eu bueno, para responder tamén e completar o que comentas, eu sería totalmente partidario de que todo o que é publicado con texto sintético, chamamos sintético xerado pola IA, ten que estar marcado como texto sintético. Dúas razóns fundamentais. Unha, porque tamén, bueno, primeiro, unha, para saber se é humano ou sintético, creo que é normal saber iso. O sea, bueno, imaginadvos como profesores, ou nós como profesores, para non ser fundamental tamén saber iso. Despois está, por outro lado, o grao de ti podes facer algo con axuda dun LLM, pero podes correxilo e darlle a volta. Iso, para mí, xa é humano. Evidentemente, hai moitos graus, non? Feito eso, tamén está facendo estudos sobre iso, sobre os graus de modificación, para que algo sintético acabe por ser auténtico, non? Pero, si claramente, cando non houve ningún tipo de manipulación sobre o texto xerado pola máquina, iso é sintético, hai moitísimo texto. Iso ten que ser, ten que estar marcado. E, desde o meu punto de vista, e relacionado co anterior mesa redonda, debería estar moi penalizado. Da mesma maneira que, é dicir, de vender algo, bueno, cando digo vender, de mostrar algo que parece humano, pero que foi feito por unha máquina. Debería estar moi penalizado, da mesma maneira que está moi penalizado, pois o que sei, pois o diñeiro falso, pois tanto as noticias falsas como os textos sintéticos que son falsos, debería haber unha penalización desde o meu punto de vista. Porque iso ademais axudaría a que os propios LLMs, e agora falo desde a perspectiva da IA, soubesen que van treinar as novas máquinas sobre texto auténtico, sobre texto xa producido pola máquina, porque se sempre son treinados, que é o que está a acontecer agora, sobre texto producido polo LLM, que xa é o que maioritariamente está nas redes, entramos nun ciclo diabólico onde as máquinas van a aprender sobre si mesmas e eso sí que xa non sei onde nos vai levar. Entón, por esos dous aspectos, para mí é fundamental comezar a penalizar a difusión de material sintético sin avisar que é sintético. No, o sea, evidentemente, sin avisar. Era solo iso. Eu tiña unha pregunta anotada que non chegara a facer, que era cando chegaremos ao punto no que a IA sexa entrenada con textos xerados por IA, pero xa acabaste agora máis ou menos. Xa estamos aí. Ben, queres... Sí, bueno, respecto a un pouco a introducción da inteligencia artificial e un pouco procedimentos de supervisión, no caso das redaccións ou empresas de comunicación, remítome de novo ao informe no que estamos traballando, comentábamos antes, sí que é certo que xa están xurdindo moitas ideas, non? Nos pensamos que así como a web 2.0 revolucionou as redaccións, deixaron de ser absolutamente analóxicas pensando no xornal do día seguinte ou nos boletíns de radio ou no telexornal do mediodía e da noite, e para traballar pois de forma moito máis inmediata, eu creo que agora pois ten que haber un novo cambio de paradigma na forma de traballar. Non podemos estar traballando pois tal como se montaron as cousas para esa web 2.0. Entonces, así como se montaron redaccións digitais, eu creo que sí que ten que haber en calquera redacción dun mínimo tamaño dun medio de comunicación nos seus diversos formatos, ten que haber xente que estea, e un grupo de traballo incluso, que estea centrado en como utilizar esta tecnoloxía. Falado dos procedimentos de supervisión, pois, por exemplo, o registro interno, non, de usos de IA, quero dicir, pois establecer unhas pautas dos tipos de noticias nos que se poden abordar, esa dobre revisión que pode haber de humanos antes de publicar estas informacións, guías específicas para intentar pois marcar unhas pautas do seu uso en cada medio, a propia formación que falábamos dos profesionais da comunicación, pero tamén pois protocolos de exclusión, non? Estamos falando pois de que manexamos información ás veces sensible, estamos falando pois de vítimas de diversas violencias, menores e demais, pois obviamente aí a ninguén se lle pode ocurrir elaborar informacións con inteligencia artificial, non?
E sobre todo, unha cousa moi importante que apuntaba Paulo tamén, que quero decir, eu creo que é unha cuestión de transparencia e que deberíamos empezar a despoxarnos un pouco de decir que estamos utilizando IA. Quero decir, pois para facer un boletín de información que se manda todos os días ou para o resumo de noticias, que xa hai formatos en algúns medios de comunicación porque che resumen a actualidade en 5 minutos, home, se lle botas un repaso, se che está forrando o tempo, eu penso que aí pois sería honesto bastante transparente facelo, non? Entonces, eu penso que pouco a pouco vamos ir vendo esa actualización e non creo que en moitos anos pois estea totalmente incorporado. Moi ben. Algúna cuestión máis? Ben, bueno, pois moitísimas grazas pola vosa atención, moitísimas grazas a vos por compartir o voso coñecemento e grazas tamén á organización por celebrar este acto. Moitas grazas.